Benvidas, benvidos a esta práctica de yoga en cadeira. O yoga en cadeira é ideal para xente maior con mobilidade reducida ou xente que se está recuperando de algunha lesión, xente con problemas en xeonllos que lle costa moito flexionalos e sentar no chan. A pesar de que parece que non é yoga, pois fanse posturas que traballan os mesmos movimentos, os mesmos músculos, torsións, flexións, todos os principios nos que se basea o yoga, simplemente que en vez de ser no chan, pois apoyamos nunha cadeira. Imos empezar. Moitas grazas, oxalá vos sirva. Imos empezar apoyando o lombo no respaldo. Se vos pasa como a min, que non vos chegan os pés ao chan, o ideal é coller un libro, un taco, quizáis tendes na casa algún ladrillo destes de goma espuma, típicos de yoga, e se non como a min, unha colección de selos de moedas de miña nai. E aí que vos apoyen os pés, seguindo a liña dos cadrís, relaxamos o lombo no respaldo, e dende aquí alongamos a columna, relaxamos os brazos sobre as pernas, poden ser cas mans cara abaixo ou cas mans cara arriba. Buscamos estar cómodas, que se nos afiance ben o asento na silla, pero co lombo longo, esbelto, os ombreiros relaxados, sen forza nas pernas, e dende aquí nos tomando conciencia de como sentimos hoxe o corpo. Quen queira pode pechar os ollos para observar mellor, e imos sentindo dende os pés cara a cabeza se hai tensións que poidamos relaxar, se o corpo está tenso ou relaxado, se está canso ou dormiu ben e descansou, se sentimos algunha parte inflamada, molesta. Imos tomando conciencia de abrandar as plantas dos pés, relaxar os papos das pernas, sentimos as coxas que se afunden no asento, relaxamos o peso dos glúteos e observamos as curvas naturais da columna, o lumbago, unha curva cóncava, a zona media do lombo, unha curva convexa, e o pescozo, de novo, unha curva cóncava. Sentimos o peso dos brazos, os cóbados que apuntan cara abaixo, brandiñas as mans, os dedos, sentimos o aire que toca na pel, relaxamos o pescozo, que está estirado pero non ríxido, e tamén relaxamos o coiro cabeludo, que concentra moita tensión. Prestamos atención ao rostro, que vaya quedando cada vez que exhalamos sen expresión. Afrouxanse as fazulas, relaxas a lingua, soltase a mandíbula, sentimos a respiración. Como é a respiración nesta postura, neste momento do día? Gústanos respirar, entra pouco aire ou entra moito. Están abertos os dous orificios do nariz, entra o mesmo aire que despois sae.
Imos abrindo os ollos. E dende aquí relaxamos brazos ás beiras do corpo. Imos facer 3 respiracións profundas. Cando inhalamos, subimos os brazos. Que sexa unha inhalación lenta, profunda e silenciosa. Cando remata a inhalación, remata o movimento e empeza o descenso. Para exhalar, baixamos os brazos. Sen esforzo. O aire sae sen esforzo. Cada un a súa velocidade. Se temos a respiración máis curtiña, teremos que mover os brazos máis rápido. A idea é sentir como o movimento nos axuda a ampliar a respiración, como se expanden as costelas, e ao exhalar, o descenso dos brazos axuda a botar o aire fora. Unha última. De momento a cabeza permanece mirando para diante. Aí está. E agora imos ir entrando en calor, movendo distintas articulacións do corpo. Imos empezar polos pés. Podemos achegarnos cara adiante. Se necesitamos telos apoiados, e se non, no aire. Facemos movimentos primeiro cas dedas, sobre todo polas mañás, que vimos de estar moito tempo na cama. É importante mover as articulacións, facelas entrar en calor, lubricalas. Empeines cara adiante, sostemos un pouquiño, que necesite manter o lombo no respaldo, adiante, talóns cara adiante, outro pouquiño. Imos sentindo como se activa a musculatura das pernas, de novo empeines, sen chegar a forzar. Se sentides que se vai a calambrar algún arco do pé, pois sostedes menos tempo. E dende aquí mobilizamos nocelos a círculos amplos, lentos, que nos dé o tempo a sentir. Pois, por exemplo, se sentimos que hoxe nos molesta ou nos fai ruído, normalmente non nos fai, témolo en conta para despois, no armado das posturas, ir a modiño. Cambiamos de sentido. Insisto, se alguén lle molesta ter as pernas no aire, fai o mesmo cos talóns apoiados. Ben, detemos este movimento. Imos ir agora sí, cara adiante, para que nos apoien os pés no chan, alonxando o lombo do respaldo. Vou voltar isto para atrás temporalmente. Imos cos xonllos. Inhalamos e na exhalación levantamos o xonllo dereito. Agarrámolo ben pretiño do abdome, sempre mantendo o lombo dereito e os ombreiros lonxe das orellas. Sentimos a respiración, como o abdome toca contra a coxa. Inhalamos aquí. Na exhalación apoiamos o pé. Inhalamos outra vez. Na exhalación subimos xeonllo esquerdo. Aproveito para recordar que a respiración de yoga é sempre polo nariz. Agás, se temos os orificios taponados, que tamén usamos a boca. E sempre o máis amodiño que poidamos inhalar, que sexa suave e silenciosa. Inhalamos aquí. Exhalando, apoiamos pé esquerdo. Ben. Seguimos mobilizando articulacións. Imos facer mans, entón. Imos facer círculos
con cada dedo levando as xemas de cada dedo á xema do matapiollos. Empezamos polo maimiño. Tratamos de que se flexionen todas as falanxes, que non vayan os dedos rectos, senón así redondiños para que traballen as falanxes todas. Apretamos a xema e estiramos todo o que poidamos, que vayan ben para atrás os dedos. Logo, medianiño, apretamos e estiramos. Pai de todos, apretamos e estiramos. Furabolos, apretamos e estiramos. E facemos unha segunda ronda sen mirar os dedos. Medianiño, pai de todos, furabolos, pechamos os puños e mobilizamos pulsos, sempre a modo, aí sentindo con cal nos custa máis facer o círculo. Cambiamos de sentido. Esta movilización suave das articulacións prevén artrose, artrite, lubrican as articulacións e non se secan e, polo tanto, teñen a mobilidade durante máis tempo. Imos cos cóbados e co pescozo a vez. Estiramos brazo dereito e poñemos man esquerda sobre o ombreiro esquerdo. Imos mirar ao lado dereito. Tomamos aire aquí. Na exhalación cambiamos a posición contraria. Estiramos esquerdo, flexionamos dereito, miramos cara esquerda. E aí vamos cambiando. Na inhalación para un lado, na exhalación para o outro. Sempre o lombo erguido, sempre os ombreiros relaxados. É suave. Unha máis. Detemos, pero levamos as dúas mans aos ombreiros, cabeza cara a fronte. Entón, círculos cos cóbados. Aquí cada un ata onde poida abrir. Canto máis, mellor. Se chegamos sin tocarnos cos cóbados, perfecto, porque os ombreiros mobilizan igual. A idea é cara adiante, cara arriba, cara atrás e cara abaixo. E aí fixadevos onde o corpo prefire respirar. Hai un punto onde prefire inhalar, saelle só. Fixadevos onde é. E outro punto onde sae só exhalar. Imos facer un máis cara atrás. Cando cheguemos abaixo, cambiamos o sentido. Cara adiante, facemos dous cara adiante. E por último, un cara atrás, para que nos quede aberto o peito. Ben. Mantemos mans sobre os ombreiros. Dende aquí, inhalamos, alongamos a columna cara arriba e ao exhalar imos vir un pouquiño cara dereita. Empezamos cara dereita, relaxada a cabeza. Colocade a man esquerda sobre as costelas. Sentide como o aire empuxa as costelas e as costelas empuxan a man. Imos facer 3 respiracións aquí. Este exercicio tan sinxelo sirve para expandir a caixa torácica e aumentar a capacidade respiratoria. Cando rematemos os 3 ciclos, volvemos colocar man esquerda sobre o ombreiro esquerdo, traemos o cóbado esquerdo cara ao dereito e vimos por diante, para non forzar o pescozo. Dende aquí soltamos as mans e inhalando subimos. Observamos esquerda, dereita, se se sinte distinto a altura do pescozo, a altura do costado. E imos cara ao outro lado, man sobre ombreiros, inhalando medramos
Na exhalación inclinamos o corpo cara a esquerda. Tamén se relaxa a cabeza, que non vos quede aí dereita, que pese. Sen achegar o ombreiro a orella, o ombreiro relaxado. Man dereita sobre costelas. E 3 respiracións, agora sí, profundas. Sentide o aire na man. E a exhalación afrouxanos a cabeza. Despois do terceiro ciclo, volvemos ca man dereita sobre o ombreiro, inhalamos aquí, na exhalación achegamos cóbado dereito cara ao cóbado esquerdo e vimos por diante. Soltamos mans, inhalando subimos. Observamos lado dereito, lado esquerdo. E imos agora a mobilizar un pouco máis o pescozo, inhalando queixo para arriba, exhalando queixo para baixo, sen que se veñan cara adiante os ombreiros, só a cabeza. Dende aquí, 3 voltas para a dereita. O círculo máis amplo que poidamos facer, deixando pesar a cabeza. Observando como estiran os músculos distintos, séntese no lombo. Cando cheguemos abaixo, co queixo ao peito por terceira vez, cambiamos de sentido. 3 voltas para a esquerda. Tratade de mandarlle o aire que inhalades ao pescozo, como se o puiderades inflar como un manguito. Relaxa de lingua, mandíbula. A terceira vez que chegue o queixo ao peito, inhalando, subimos. Ben, e por último, imos desentumecer un pouco o rostro, imos facer todo tipo de xestos que se nos ocorran, como de mascaritas. Aproveitade que non nos ve ninguén, e facemos, enrugamos o nariz, fruncimos a boca, abrimos os ollos, a boca. Xestos no límite, que sintades toda a musculatura do rostro estirándose, traballando. Ben, por último, imos coller 2 ou 3 dedos, como vos veña máis cómodo, apoyámolos na unión da mandíbula, facemos un poquinho de presión cara adentro e dende aí baixamos. Unha pequena masaxe para os músculos da mandíbula que teñen moita forza e apretan moito. Aí, ata o queixo. Unha última. Aí vai. Perfecto. Dende aquí empezamos cas posturas propias do yoga. Imos facer unha das versións da montaña. Entón, brazos relaxados ás beiras do corpo. Acompañamos o movimento coa respiración. Inhalando, subimos os brazos. Exhalando, entrelazamos os dedos das mans. Exhalando, orientamos palmas cara arriba. Exhalando, relaxamos ombreiros que se alonxen das orellas. Fixámonos que non se pronuncia a curva lumbar e quedamos aquí, respirando e observando. Respiración espontánea, o que o corpo nos pida nesta postura. Facemos unha última inhalación, estirando un poquinho máis os brazos cara arriba. Na exhalación orientamos as palmas cara a cabeza e volvemos baixar os brazos polos costados.
Observamos ombreiros, pescozo, lombo. Dende aquí, imos a unha versión sinxela do triángulo. Imos colocar a man dereita agarrada na beira da silla. Quen teña estas barras que axudan a separar as pazas, pois tamén pode agarrarse de aí e así faino un poquinho máis profundo. Relaxamos brazo esquerdo, na inhalación sube o esquerdo. Estiramos cara arriba como se quixésemos tocar o teito, exhalando inclinamos cara á dereita. Fixadevos que flexionamos un poquinho o cóbado porque senón súbese no ombreiro dereito, entón flexionamos aí un pouco, relaxamos a cabeza cara ao ombreiro, palma de arriba cara adiante e sentimos o aire nas costelas da esquerda. É moi importante relaxar ben o peso da cabeza, porque senón tensase o pescozo e peor o remedio que a enfermidade. Para desfacer o triángulo, inhalamos primeiro, na exhalación imos xirar o queixo cara ao ombreiro dereito e traemos brazo esquerdo cara adiante, cara abaixo, traemos tronco cara adiante, relaxamos o peso da cabeza e dos brazos, e inhalando subimos. Observamos como se sinte distinto o lado dereito do esquerdo. Por suposto, se alguén necesita desarmar antes das respiracións que eu lle dou a cada postura, por favor desarmade porque non se trata de sufrir. Man esquerda agárrase da beira da silla, brazo dereito relaxado, inhalando subímolo. Estiramos cara o teito os dedos, exhalando inclinamos o corpo cara a esquerda, flexionamos o cóbado esquerdo, relaxamos a cabeza, que nos quede o peito mirando para adiante e o brazo de arriba estirado, porque se flexiona o cóbado non traballa tanto a axila. Sentide a facula esquerda que pesa. Dende aquí, inhalamos primeiro. Na exhalación xiramos o queixo cara ao ombreiro esquerdo e traemos o brazo dereito cara abaixo e cara adiante. Relaxamos tronco, cabeza, brazos. Inhalando subimos. Soltamos o aire unha vez que cheguemos arriba e observamos. Se nos costou máis dun lado que do outro. Se sentimos a caixa torácica máis expandida. Imos agora con unha torsión. Imos facer man esquerda, sempre mantendo o pés ancho de cadrís. Man esquerda por fora do xeonllo dereito. Vamos levar o brazo dereito cara adiante, inhalando ímonos estirar. E na exhalación imos ir cara atrás, cara dereita, cara atrás. Cando cheguemos ao límite podemos ou manter o brazo no aire ou baixar o brazo e coller a silla por detrás. Isto sería así. Ou manter o brazo no aire ou coller a silla por detrás. Se hai alguén que teña unha hernia lumbar ou unha protusión, queda aquí, nos 45 graus, que non force máis a torsión. E dende aí, ombreiros relaxados, buscamos un punto ca mirada, sempre por enriba do horizonte. Respiramos e observamos a onde vai o aire. Se hai algo tenso que poidamos relaxar. Inhalamos subindo o brazo dereito, soltamos o aire
Na seguinte inhalación traemos cara adiante, brazo, cabeza e tronco. Exhalando, descansamos, observamos. Sempre dentro da comodidade é o máis importante, non sentir que nos supera o esforzo. Non hai esforzo, hai a forza suficiente para manternos firmes, pero nunca sentir esa sensación de non podo, non podo, non podo. Imos cara ao outro lado. Man dereita por fora do xeonllo esquerdo, man esquerda cara adiante, inhalando medramos, na exhalación imos cara atrás. Buscade un punto cómodo da torsión do pescozo, un punto cómodo para os ollos. E para volver, igual que antes, inhalando, subimos la man esquerda e soltamos o aire. Na seguinte inhalación, cara adiante. Exhalando, baixamos os brazos e observamos. Ben, volvo a cambiar isto e imos ir agora cara adiante. Imos facer de novo pés ancho de cadrís, collémonos os brazos cas mans contrarias, inhalando, estiramos o lombo cara arriba, na exhalación imos apoiar os cóbados sobre os xeonllos, de xeito que o lombo estira cara adiante e a columna queda en liña. Non miredes cara adiante porque aí forzamos cervicais, que a coronilla faga unha liña recta co coxis, ombreiros lonxe das orellas, un poquinho o peito para fora. Contamos 3 respiracións aquí. Sentide o abdome que se vai coando entre as coxas. Ao rematar as 3 respiracións, volvemos a inhalar. Na exhalación, cóbados por diante de xeonllos. Mantemos lombo dereito, coronilla cara adiante, pés firmes no chan, que estire aí a zona lumbar e outras 3 respiracións. Dende aquí volvemos a inhalar. Na exhalación relaxamos o peso do tronco cara abaixo, os brazos e máis a cabeza. Sentide que a coronilla apunta cara abaixo, que o pescozo está totalmente relaxado, que casi podemos mirar debaixo da silla. Sentide o abdome brandiño que se coa entre as coxas, os ombreiros soltos, como se afrouxa o rostro tamén cada vez que exhalades. Facemos un último ciclo, unha inhalación ca súa exhalación, e dende aquí subimos a modiño, mentres inhalamos, sempre co queixo pretiño do peito. Cando estean os ombreiros, levantamos a cabeza, soltamos o aire e observamos. Ben. Imos dende aquí, poñernos de pé, imos usar a silla como apoio. Entón, isto xa non o vamos usar. Colocamos as mans no respaldo e imos facer pé dereito diante, pé esquerdo detrás, de xeito que se incline un poquinho, quedando a 45 graus. Entón, máis ou menos coincidennos os 2 talóns na mesma liña. Eu que teño as liñas da madeira, podo guiarme por elas. Os cadrís quedan mirando cara a silla. As mans repousan sobre o respaldo.
Dende aquí flexionamos o xeonllo dereito, que non nos sobrepase. Se nos sobrepasa da liña do nocelo, camiñamos un pouco máis. Aí está. Entón, imos subir inhalando o brazo esquerdo cara vertical. Sentide como a perna de atrás está ben estirada, o talón apoia no chan. Sentide o peito aberto, os ombreiros relaxados. Brandiña a lingua. Inhalamos aquí. Na exhalación baixamos o brazo esquerdo e imos dar o paso de atrás cara adiante. Observamos un pouquiño como se sinte máis traballada a perna esquerda que a dereita e imos cara ao outro lado. Pé esquerdo diante, pé dereito detrás, a 45 graus o pé dereito, para protexer o xeonllo. Tomamos aire e na exhalación flexionamos o xeonllo esquerdo. Camiñamos o que sexa necesario para que o xeonllo quede enriba do talón. E dende aquí, inhalando, subimos brazo dereito. Relaxar ombreiros, facede forza co talón dereito cara ao chan. E para desfacer, inhalamos primeiro. Na exhalación baixamos o brazo dereito e traemos o pé de atrás cara adiante. Volvemos a observar as dúas pernas. Volvemos collernos do respaldo e agora imos ir camiñando cara atrás, sempre cos pés abertos, ancho de cadrís, ata que nos quede, espero entrar en imaxe, o lombo paralelo ao chan. O coxis non, os isquións apuntando cara arriba, as pernas están traballando, estirando por detrás. Tratamos de alonxar a cabeza dos ombreiros e aí quedamos, cada un baixa ata a altura onde poida. Tratade, sí, de que os cadrís queden enriba dos talóns, que non nos pase isto, porque aí estamos facendo forza cos abdominais. A mirada cara abaixo para que a coronilla apunte cara adiante e a columna este a dereita. Tratamos de sentir como a metade do corpo avanza cara atrás e outra metade estira cara adiante. Traballan os brazos, as axilas. Inhalamos aquí. E imos camiñando cara adiante ata poñernos dereitas outra vez. Ben. E imos rematar a parte das posturas con un equilibrio. Ímonos agarrar na silla e imos trasladar o peso ao pé dereito. Imos colocar o talón esquerdo sobre o nocelo dereito. Ben, e dende aquí imos subir o brazo esquerdo cara adiante. Se alguén sinte que isto lle é moi cómodo, vai probando a subir a planta esquerda. Pode apoiala no papo da perna, no xeonllo. Inhalamos. Na exhalación deslizamos o pé e apoyámoslo no chan. Aí vai. Cambiamos de lado. Collémonos ca man esquerda, trasladamos o peso ao pé esquerdo e colocamos talón dereito sobre o nocelo esquerdo.
brazo dereito cara adiante, e dende aquí imos vendo se queremos subir un pouquiño máis o pé ou se quedamos abaixo, que xa traballamos o equilibrio tamén. Relaxar de ombreiros, sentir un pouquiño xuntas as omoplatas, longo pescozo, a mirada fixa nun punto que axuda moito ca concentración. Trataré de percibir que o xeonllo apunta cara ao costado para que traballe a lingua dereita. Inhalamos aquí e exhalando pousamos o pé no chan. Ben, e agora, como toda práctica de yoga, ven a parte da relaxación. Ímola facer na silla, ainda que se alguén ten un sofá preto, unha cama preto, o ideal é facelo en horizontal. Imos volver a apoiar o lombo no respaldo, os pés no chan, abertos, ancho de cadrís, deixamos que se relaxen as coxas, que non estean aí facendo a forza para mantelas paralelas, que se afrouxen, lombo erguido, buscamos ou mans cara abaixo ou mans cara arriba, o que nos resulte máis cómodo. E dende aquí, o ideal é pechar os ollos, afastarse un pouquiño dos estímulos externos e ir concentrándonos primeiro na respiración, o aire que nos toca o nariz cando entra, que sae a unha temperatura distinta. Tratamos de seguir o aire nese percorrido que fai dende o nariz cara aos pulmóns. Pasa pola gorxa, empuxa os órganos abdominais e volve a subir pola gorxa, sai polo nariz. E tratando de estar o máis inmóviles posible, imos levando a atención ou a conciencia cara aos pés. Relaxamos as dedas, as plantas, os empeines e os talóns, os nocelos, os papos das pernas, as canelas. Relaxamos os xeonllos, as sofraxes, as coxas. Relaxamos os glúteos, os cadrís que pesen os osos, que se afundan no asento. Relaxamos o abdome, o plexo solar, o peito. E por detrás relaxamos a columna, de abaixo a arriba, o coxis e o sacro, a zona lumbar, a dorsal e as escápulas e a base do pescozo, os ombreiros. Relaxamos os brazos, afrouxamos as axilas, os cóbados, os antebrazos e as mans. Sentimos as palmas, os dorsos, dedo por dedo. Percibimos o pescozo por diante e por detrás. E volvemos a afrouxar o coiro cabeludo, o rostro, fronte, entrecello, cellas e sens, pálpebras e ollos, nariz, pómulos.
beizos, lingua, mandíbula e as orellas. Sentimos un pouquiño o corpo en xeral, a respiración que nos mece sen esforzo. O aire entra e sae sen esforzo. E pouco a pouco imos ir respirando un pouco máis profundo. Imos mobilizando os dedos das mans, abrindo e pechando puños. O mesmo cas dedas, cos nocelos. Se necesitamos, estarricámonos, boquexamos, o que nos pida o corpo para sair deste estado de relaxación. E imos facer un pequeniño exercicio de respiración. Imos colocar unha man no abdome, outra man nas costelas. Imos soltar o aire residual empuxando abdominais cara adentro e dende aí tratamos de repartir o aire. Primeiro ben abaixo, que se sinta na man do abdome, logo cara as costelas e por último no peito. Non se trata de que entre moitísimo aire que nos dé a sensación de afogo ou de querer exhalar inmediatamente. Trátase de percibir como se reparte o aire nos 3 espazos do pulmón. A exhalación é sen forza. Abrimos o nariz e sai o aire suave. Percibide como a exhalación vos afrouxa os músculos e vos calma a mente. E a partir de agora imos prestar atención á pausa que fai o corpo despois de exhalar. Imos recoñecela, observala, como efectivamente hai unha pausa onde o corpo descansa antes da seguinte inhalación. E imos tratar de alongala un pouquiño máis, por exemplo, 1 segundo. Na seguinte exhalación, alongamos a pausa un pouquiño máis, 2 segundos. E facemos a seguinte pausa de 3 segundos. E aí repetimos varias veces. Alongar esa apnea cos pulmóns baleiros, tanto como poidamos, pero sempre dentro da comodidade. Esta apnea cos pulmóns baleiros serve para darlle descanso ao sistema respiratorio e é o único momento no que todos os órganos que interveñen na respiración poden descansar.
Entón, canto máis longa fagamos, máis descanso lle damos. Imos facer un último ciclo consciente, repartindo ben o aire nesta respiración completa, abdome, costelas, peito. Exhalamos suave, que non se entrecorte, silencioso. E aí agardamos para volver a inhalar. E retomamos a respiración espontánea. Imos poñer as dúas mans sobre o peito na forma no xesto da pomba, entrelazando os dous matapiollos, palmas pousadas sobre o peito, cóbados relaxados, sempre dereitos, pero sen tensarnos. Observamos un pouquiño o efecto da práctica no noso corpo, no corpo físico, músculos, articulacións. Na mente, se van rápido os pensamentos ou máis ben están tranquilos, calados. Como respiramos agora, se é distinta a nosa respiración, quizáis máis ampla, máis tranquila, máis profunda. Se nos aflorou algunha emoción, a sensación interna do corpo, e por último, palma con palma diante do peito, imos pensar en 3 cousas para agradecer da nosa vida, cousas sinxelas como pode ser abrir o armario da cociña que estea cheo de comida. Moitas grazas, namasté. Espero que vos servise esta práctica de yoga en silla, que teñades bo día.